Non se lembraba unha campaña da nécora tan boa en toda Galicia dende hai 20 anos. Descargáronse máis de 130.000 kilos deste crustáceo nas lonxas galegas e o precio medio roldou os 17 euros. Pois o balance para nós eu creo que en estes 10, 15 ou 20 anos que foi o mellor ano que tivemos. O mellor ano porque estábamos tanto en capturas como en precios, non? Os precios foron un pouco non exagerados, pero houve días que sí, que foron uns precios moi bons, principalmente toda a campaña. Sacamos unha media de case 16, 17 euros, eso depende en cada cofradía como se vendera, pero bueno, en general foi a media que se sacou máis ou menos. Nas xornadas previas aos festivos do Nadal a cotización chegou a alcanzar récords, roldando os 100 euros o quilo de nécora grande. Ao acompañar os precios tamén, pois a xente sempre se arrima un pouco máis, en vez de ir para outras especies, pois aguantouse a nécora, porque sí, é verdad que valeu moito, non? Tuvo uns precios moi bons, ou tanto a nécora grande que chegou hasta 90 e 100 euros, como a pequena, máis pequena que se vendía que era 20 euros, non? E como soe ser habitual, cando abonda a nécora, falla o polvo. Este ano foi especialmente malo para o cefalópodo, prácticamente desaparecido do mercado. Suele pasar, é o que dicímonos sempre, non? Cando hai moita nécora, pois hai pouco pulpo, cando hai, e se non ao contrario. Pero bueno, non sempre se dan a mí estadísticas, o que pasou este ano co pulpo é inexplicable, ainda hoxe en día non sabemos que pasou, non sabemos que non foi nin por sobreexplotación, ni moito menos. O pulpo non desaparece da noite para a mañán, eso, bueno, eso xa estamos analizando, mirando, a ver que vai a pasar. Algo máis xa vai subindo, e a ver, esperemos que este ano sea outra campaña diferente.